Convivir en igualdade. Con Clara de Sá. 7:06 minutos, 19 de abril, xoves. Hoxe temos un programa especial. Imos facer un monográfico sobre adopcións. Imos comezar o programa falando con Alberto Pereira, técnico de adopción da Consellería de Traballo e Benestar, que nos vai explicar como é o proceso de adopción na nosa comunidade. Logo teremos unha tertulia na que van participar Antón Mouriz, da Asociación Manaya, Begoña Fernández, da Asociación Menoria, Ovidio Fernández, pai de 4 fillos, 2 biolóxicos e 2 adoptados en Etiopía, que ademais está realizando un documental titulado Shoots from Abyssinia, do que faremos máis tarde. Tamén estará con nos Paula Martínez Figueiras, do Centro de Atención á Familia e Infancia Santiago de Compostela. Con todos eles procuraremos ter unha conversa animada e entretida sobre o tema da adopción. Como sempre, e antes de comezar, imos lembrar os xeitos de poñervos en contacto con nos a través das redes sociais, do Facebook, sabedes que Convivir en Igualdade, e tamén tedes o correo electrónico Convivir en Igualdade, todo xunto en letra miúda, @radiogalega.es. O correo ordinario Convivir en Igualdade, Radio Galega, Bando San Marcos 15.220, Santiago de Compostela. Son, como cada día, facemos este programa Pepe Carreira, eu mesma, Nieves Gil na produción, e Rosa Rodríguez, que está preparada do outro lado do control. Son as 7:07, comezamos. Convivir en Igualdade. Con Clara de Sá. No noso país, a adopción constitúe un acto xurídico mediante o que se establece unha relación xurídica de filiación entre os adoptantes e o menor, extinguíndose así os vínculos deste coa súa familia de orixe e integrándose plenamente no seu novo núcleo familiar, cunha equiparación plena de dereitos coa familia biolóxica. En España, a adopción é plena, xa que supón a ruptura total dos vínculos xurídicos do menor coa súa familia biolóxica. Hoxe queremos saber máis sobre adopcións e para isto contamos coa axuda de Alberto Pereira, técnico de adopcións da Consellería de Traballo e Benestar. Alberto, boa tarde. Hola, boa tarde. Cales serían os primeiros pasos que ten que dar unha familia no caso de que queira adoptar? Bueno, penso que iso é bastante sencillo e tamén claro, non? Quen ten a responsabilidade de tramitación da adopción é a Xunta de Galicia a través das xefaturas territoriais da Consellería de Traballo e Benestar nas 4 provincias. De modo que a indicación clara é dirixirse a este organismo e solicitar participar nunha das sesións informativas que se celebran nas 4 provincias galegas con diferente periodicidade, dependendo un poquinho da demanda, pero bueno, máis ou menos cada 2 semanas hai unha charla informativa en cada unha das provincias na que en unha charla de máis ou menos 2 horas aproximadamente se dá unha información amplia, extensa de todo o procedimento, de todos os requisitos e bueno, de todos os trámites a realizar para concretar finalmente a solicitude e iniciar o camiño da adopción. Hai uns requisitos esenciais para poder ser familia adoptante, non? Bueno, sí, efectivamente, no obstante, na nosa legislación óptase por digamos, por un modelo na que os requisitos formais son moi poucos e se apoian no concepto de idoneidade, non? É dicir, que no Código Civil o único requisito para adoptar é ser maior de ter máis de 25 anos e ter máis de 14 anos que o neno ou nena adoptado, non? É dicir, son os únicos requisitos, digamos, definidos legalmente. E o outro requisito é ter o certificado de idoneidade emitido polas autoridades, neste caso competentes, neste caso, como digo, a Consellería de Traballo e Benestar. E este concepto de idoneidade é un concepto amplio no sentido de que precisase valorar que o neno adoptado que se incorpore a esta familia se vaya a beneficiar dese feito e se produzca a súa estabilidade e un desenvolvemento normalizado, non? Por eso digo que os requisitos en principio para adoptar son mínimos, insisto, ter máis de 25 anos e máis de 14 anos que o neno ou nena adoptado, e o resto estar considerado idóneo por un estudio psicosocial que se fai nas xefaturas territoriales da Consellería, por psicólogos, por traballadores sociales, que son os encargados de determinar que esa opción que un cidadano calqueira está ofrecendo
ten un pronóstico positivo para o neno e para eles mismos, é dicir, que ese proxecto de adopción, digamos, ten unha viabilidade, ten un pronóstico positivo para todas as partes que interveñen, ¿no? En que consiste esta valoración de idoneidade? É dicir, me imagino que serán unha serie de preguntas ou incluso visitas, non? Sí, efectivamente, esa valoración de idoneidade consiste en basicamente unhas entrevistas coa traballadora social, co psicólogo, e logo tamén nunha visita ao domicilio, e trátase de establecer, como decía, que é un proxecto madurado, con unha valoración de capacidades, con unha valoración de que o proxecto adoptivo este reflexionado, que sea consciente do que comporta, que sea consciente tamén de que non é unha cuestión, digamos, de autosatisfacción, sino de tamén entrega e traballo a favor do neno ou da nena ou dos nenos, non? Porque falamos sempre de adopción e me gustaría poder decir que a adopción é unha cuestión moi amplia, é dicir, podes adoptar un neno que pode ser un neno pequeno, pero tamén pode ser un grupo de irmáns, pode ser tamén nenos en outras edades que non son o mellor as que en principio a xente pode pensar de un neno moi pequeno, sino que hai con certa frecuencia adopcións de nenos de 6, 8, 10, 12 anos, e logo esas adopcións, insisto, comportan unha responsabilidade para os adultos que afrontan esa situación, posto que en moitas ocasións o traballo que conleva é importante, sobre todo nos ámbitos afectivos, non é un traballo aí, digamos, que teña que ver con esforzo, sino máis ben con equilibrio, con capacidade de amar, con capacidade de resistir as dificultades que pode ter un neno no primeiro momento da integración, e iso é o que se valora basicamente por parte dos técnicos, non? É dicir, que os adultos que se postulan como adoptantes o hayan reflexionado, teñan un proxecto de vida estable, teñen as circunstancias laborales e económicas tamén que non podan perturbar esta situación nun momento determinado, pero sempre dentro dunha normalidade, non se trata de buscar familias, superfamilias, digamos, máis ben ao contrario, calquera de nós que realmente o haya pensado ben, haya valorado todas as circunstancias e teña ese desexo realmente profundo de facerse cargo de un neno que ten unhas circunstancias difíciles, non? Por lo menos de inicio. Pode unha persoa solteira no noso país adoptar? Sí, por suposto que sí. Pode adoptar unha persoa solteira, poden adoptar dúas persoas que teñan unha convivencia suficientemente estable, sin tampouco o requisito formal de que o vínculo civil seña este ou aquel, non? Sino da convivencia, estabilidade e o proxecto de futuro como parella, non? Por suposto, unha persoa sola pode adoptar nas mesmas circunstancias. Obviamente, ao mellor algúns aspectos da valoración de idoneidade estudianse con un poquinho máis de intensidade, como pode ser o apoio familiar, a estabilidade económica, en fin. É dicir, que obviamente unha persona sola a hora de afrontar a unha responsabilidade de crianza ten menos apoio que no caso dunha parella, evidentemente. Ahora ben, se esta persona ten unha situación estable, ten apoio familiar, etcétera, pois isto non suporía o feito de adoptar ela sola, non suporía o máis mínimo problema, non? Polo contrario, é un feito que hai centenares de adopcións feitas por familias monoparentais, ainda que hai que decir que na inmensa maioría trátase de mulleres, porque son un tipo de solicitude relativamente frecuente, de unha muller sola que solicita adopción, non tanto así no caso dos varóns, non? E polo tanto, sí, hai que contestar rotundamente que unha persona sola pode adoptar, non hai ningún inconvinte, insisto, ainda que logo no estudio da súa circunstancia laboral, familiar e demais se teñan en conta algúns indicadores que poidan garantir que pode levar adiante esta crianza, non? Onde podemos adoptar? Porque falamos de adopcións nacionais e internacionais, non? Adopcións nacionais no cual todo se rise pola legislación española, no caso de adoptar un neno español, e como digo, quen leva todo o proceso adoptivo, pois en este caso é a Consellería de Traballo e Benestar, no? No caso de adoptar noutro país, hai que entender que a legislación que regula esa adopción será a do país que nos elixamos, e a función que exerce o Estado español a través da Autoridade Central, que en este caso é a Xunta de Galicia, limítase a poñer no expediente que estas persoas queren levar ao país, pois que se trata de persoas consideradas idóneas por España, no? por Estado español. Que son... É dicir, sí, perdón, non. No, explicaba que se pode adoptar noutros países
e ademais máis rápido, porque normalmente digamos a rapidez para adoptar ten que ver con o número de persoas que solicitan adoptar e o número de nenos que son posibles de ser adoptados, ¿no? E o certo é que no noso país hai máis demanda que oferta, é dicir, hai máis familias que se postulan como adoptantes que nenos que teñen a consideración de adoptables, non? Eso fai que as esperas en función do grado de adoptabilidade poden ser de 6, 7, 8 anos. Cando digo grado de adoptabilidade, quero decir que si se trata dun neno que é un neno solo, que é un neno pequeno, un neno sano, pues digamos tendría este neno ou nena unha adoptabilidade máxima, de modo que todos os solicitantes estarían en disposición de poder adoptalo, ¿no? E esos son os nenos nos que digamos a espera é maior en términos de anos. Hai outras situacións de adopción que son que teñen esta condición de adoptabilidade pois en menor, sobre todo cando se trata de irmás, cando se trata de nenos un pouco máis maiorciños, e entonces os períodos de espera poden verse acortados precisamente por este feito, e é de que ao mellor para adoptar a este neno que lle pasa esta circunstancia ou que son 3, pois non hai nada máis que unha familia ou dúas familias. En eso fai que ao mellor pois esa adopción seña inmediata. Por eso sempre me gusta explicar que o retraso na adopción en España, cando falamos de 7 ou 8 anos, nunca ten que ver con trámites ou con lentitud administrativa ou que digamos, a adopción sexa complexa, en absoluto. A adopción é sencilla, simple, de trámite moi fácil. Pero que ocurre? Que ao mellor, por exemplo, na nosa provincia ahora mismo en Pontevedra, pues hai 400 familias que están en espera de adoptar. Claro, eso significa que si ahora mismo chega hoxe unha persoa que se incorpora a esta lista de espera e o que pretende a súa solicitude é un neno que querrían adoptar as persoas que xa teñen esa condición de idoneidade, pois, bueno, hai que organizar esa espera e ahora mismo estamos en esas esperas que estamos a falar de 6, 7, 8 anos, ¿no? Para o neno máis pequeno. Pero por o feito de que hai moitas persoas que xa teñen o trámite feito, ¿no? Sin embargo, hai outros países no que esta proporción non é así, é dicir, hai máis nenos que teñen a condición de adoptables que familias que en ese país poden ou se postulan como adoptantes, ¿no? Eso fai que en aplicación da legislación internacional estos países poidan pedir aos países nos que hai máis solicitantes pois que acudan e se postulen como adoptantes dun neno de outro país, vale? En esa circunstancia pois hai que aceptar que a regulación legislativa é do país a que nos diriximos, que temos que cumprir os requisitos que se nos soliciten, e sempre será que un deles é o certificado de idoneidade emitido pola Xunta de Galicia, ¿no? E efectivamente, onde podemos adoptar? Pois en todos os países que na súa legislación reconozcan a adopción como unha circunstancia que está recollida na súa legislación, que son a inmensa maioría dos países, ¿no? Para xestionar moitas veces este tipo de adopcións existen as ECAI, non? Que son as ECAI? Bueno, as ECAI son entidades, este nombre ECAI son as siglas de Entidad Colaboradora en Adopción Internacional, es decir, son entidades sin ánimo de lucro que están recoñecidas polo país dos solicitantes de adopción e máis polo país do neno, é dicir, que teñen autorización para intermediar na adopción en os dous polos desta ecuación, no país da familia solicitante e no país de orixen do neno, e teñen unha autorización oficial para intermediar, como digo, e están sometidas a evaluación administrativa permanente, non? Que lles autoriza a intermediar, é dicir, que son autoridades sin ánimo de, entidades sin ánimo de lucro, que non son absolutamente oficiales, pero sí recoñecidas polos países para facer esta tarea, ¿no? De modo que asesoran as familias que queren adoptar, axudan a preparar o expediente e cumprir toda a tramitación administrativa, no momento de ir ao país acompañan no proceso de integración, en definitiva fan unha tarefa de acompañamento, de asesoramento e de facilitar toda a tramitación. Son elas normalmente as que mellor conocen a legislación do país hasta o máis pequeno detalle, de modo que cando eles axudan a preparar o expediente que o país nos demanda para poder ser considerados candidatos á adopción, pois cumplimentan todos os requisitos, insisto, puesto que na medida que están autorizadas a intermediar en ese país, coñecen en profundidade a legislación dese país, de modo que son as entidades absolutamente recomendables para apoyarse nelas a hora de que as adopcións puedan chegar a bo porto. Recomendables, pero non obrigatorias, é dicir, podese optar por outros medios.
Sí, por suposto, obligatorias. O que pasa que igual non estamos tan garantidos, non tan protegidos. Claro, aí está o tema. Pero obligatorias, hai algún país que sí que exixe obligatoriamente que a tramitación con ese país se faga solo a través de que, es decir, non admiten a vía de tramitación ministerial, pero non suele ser o habitual. A maioría dos países admiten que o que le solicitan é un expediente en tales condicións, con tales requisitos e con tal documentación. Se unha persoa particularmente fai chegar ese expediente, está completo e cumple os requisitos do país, o país admite ese expediente con independencia de como chegue. Ahora ben, é o certo que sí que é recomendable, insisto, non só xa por a cuestión administrativa de que coñecen o expediente e axudan a que moitas dificultades de papeleo, digamos, se resolvan no máis breve plazo posible, sino tamén por a tarea de información e acompañamento que para min é importantísima. É dicir, na medida que conocen ben o país, asesoran, informan, de modo que ninguén se leva despois ningunha, vamos a chamarle así, sorpresa, ningunha cuestión pois que non esperase, non? E entonces non son obligatorias, insisto, na medida que están autorizadas polos países e son recomendables, e sobre todo por a función de orientación, asesoramento e acompañamento que conlevan. Estes días aparecía a noticia de que a Xunta de Galicia edita un novo modelo de contrato para as adopcións internacionais. Con isto creo que se vai axilizar de algún xeito, non? O proceso. Bueno, máis que axilizar, a mellor homoxeneizar, non? É dicir, este modelo que está recentemente publicado no DOGA vai a facer que as ECAIs, na hora de facer o contrato con as persoas que queren solicitar adopción, teña as mesmas cláusulas, as mesmas condicións, as mesmas características, con independencia do país ao que se vaya e decai da ECAI da que se trate, non? De modo que é unha garantía de que tanto en precios como en circunstancias como en condicións seña a mesma, insisto, non cada ECAI poida poñer as súas condicións particulares, sino que a administración entra aí, regula como vai a ser a relación entre o usuario e a ECAI, e ademais fai que seña o mismo tipo de contrato en todos os casos. Penso que é un avance importante, pero tampouco vexo que ten unha relación directa coa axilidade do procedimento, sino máis ben coa garantía de unicidade de criterios na relación entre as persoas e as ECAIs. Alberto Pereira, técnico da Xunta de Adopcións, moitísimas grazas por estar con nós esta tarde e por facernos esta introducción a todo este proceso da adopción. Creo que agora temos todo moitísimo máis claro e seguro que moitas familias que nos escoitan tamén sabrán como é o proceso dunha adopción, tanto nacional como internacional. Moitísimas grazas por estar con nós. Vale, encantado de animar a todo o mundo a que inicie o proceso se pensa que ten esa condición ou ese anhelo. Moitas gracias. Moi boa tarde. Convivir en igualdade. Con Clara de Sá. Teño corazón senlleiro. En 2012, Galicia celebra o centenario do nacemento de Celso Emilio Ferreiro. E ser feliz quere dicir algo. Eu fui un neno afortunadamente feliz. Naceu en Celanova, o 4 de xaneiro de 1912. A Radio Galega conmemora a voz rexa, rebelde, íntima e inxenua do poeta e narrador ourensán. Un canto cotidián de bolbonetas, de lume e vento sobre os ollos nuos. Eu non quero arredar as miñas pervas de todos os que sofren neste mundo. Hola, son Carlos Jiménez, presentador e locutor en Galicia en Goles fin de semana, e con motivo do ano Celso Emilio Ferreiro vou vos ler un fragmento do relato O Emprego, do libro A Fronteira Infinta. O home que me fitaba con ollos amistosos non era Corominas, era o psicólogo e díxome: eu son o psicólogo da empresa, contratado a tempo completo para confeccionar os retratos psicolóxicos dos traballadores co fin de sanear as greas laborais tan precisadas de axuda e de boa orientación para levar a cabo o desenrolo integral en paz e orde, sen interferencias foráneas que rebaixan a produción dos artigos de consumo e retrasan o despegue cara á sociedade opulenta que todos desexamos. A ver, Cancela, escriba o seu nome e apelidos, domicilio, estado, despois atéñase a colocar unha cruciña á beira de cada unha das preguntas que van neses papéis que agora lle entrego e que vostede, con vagar e sen precipitarse, vai cubrir naquela mesiña que está ali ao fondo do local.
Unha cruciña en cada pregunta que lle aluda directamente. E debaixo risque a súa firma, introduza os papéis no sobre e pecheo mollando coa súa lingua o borde engomado. Aquí nada se desperdicia. Os sinais digitais que quedarán impresos no papel servirán para a súa ficha e o cuspe que vostede deposite no borde engomado servirá para que os nosos clínicos lle fagan unha análise sanitaria. Rigoroso segredo, absoluta discreción. Ese sobre irá á nosa central de Nova York, onde unha computadora procesará os datos e diranos se vostede é apto e cal é o oficio que lle convén desempeñar na vida. Querida, non o esquezas. Hai palabras que é pecado decilas neste tempo. Este domingo, programa dobre de Galicia en Goles. Pola mañá ás 12 na Radio Galega Música, a segunda en Riazor, Deportivo Elxe. E pola tarde ás 4 na Radio Galega, toda a xornada de Segunda B, terceira e o mellor da preferente. Este domingo apúntate con Xoán Galán, Rodrigo Pérez Pardo, Carlos Jiménez e todo o equipo deportivo da Radio Galega a Galicia en Goles. Pola mañá ás 12 na Radio Galega Música e pola tarde ás 4 na Radio Galega. De luns a venres, na Radio Galega, de 7 a 8 da tarde, Convivir en igualdade. Sete 27 minutos, saímos presentaros con tertulios que temos esta tarde con nos. Antón Mouriz, da Asociación Manaya. Antón, boa tarde. Hola, boa tarde. O teléfono temos a Begoña Otero, que creo que dixemos mal o seu apellido. Begoña Otero, da Asociación Menoria. Begoña, boa tarde. Boa tarde. E así, dixémolo mal, non, Begoña? Sí, son Begoña Otero, a tesoreira de Menoria. Eso é. Acompáñanos tamén Ovidio Fernández, pai de 4 nenos, 2 biolóxicos e 2 adoptados en Etiopía. Ovidio, boa tarde. Hola, boa tarde. E aproveito para saludar a Begoña, que nos conocemos moito. Pois sí. E tamén saludamos a Paula Martínez Figueiras, do Centro CAFI de Orientación ás Familias e Infancia, Santiago de Compostela. Paula, boa tarde. Boa tarde. Imos establecer aquí un diálogo sobre as adopcións. Imos comezar, se vos parece, polas asociacións. Son 2 asociacións as que estemos hoxe con nós, Manaya e Menoria, que traballan coas familias adoptantes. Non sei, empezamos por Manaya, se vos parece, un pouco para contarme, pois, Antón, canto tempo levades traballando xa? Manaya nace no 2006, dende ese tempo, pois, imos crecendo pouco a pouco. Cal é a finalidade coa que nace Manaya? Manaya nace ca finalidade de ser basicamente un punto de encontro das familias, dos nenos e incluso dos profesionais, non? Basicamente dedicámonos a isto, non? A xuntar as familias, a promover o contacto entre elas, un pouco por normalizar a nosa especial situación e tamén a intentar facer moita formación, pensamos que a mellor forma de axudar os nosos fillos é estando moi formados, e esa é a intención das nosas actividades. Cantas familias están agora mesmo, Manaya? Ahora somos familias sobre 52. E nesas familias hai nenos procedentes de diferentes países, non? De todos, incluso de nacional, de adopción nacional tamén. Imos preguntarlle a Begoña. Begoña, en Menoria as familias adoptantes son en Etiopía, non? Sí, nos somos unha asociación de pais de nenos adoptantes en Etiopía. Temos, digamos, 2 vertientes. Por unha parte, o tema da formación, como moi ben di o noso compañeiro de Manaya, que creemos que é moi importante formar os pais no feito adoptivo. Digamos que a administración dá unha serie de cursos e demais para o que a idoneidade, pero despois o día a día con os nosos fillos creemos que é moi importante pois ter ferramentas pois para axudalos pois na súa etapa vital, non? E despois por outra parte pois tamén temos cooperación co país no que naceron nosos fillos e cos que estamos vinculados, que Etiopía. E cantas familias tedes agora mesmo? Nos 108 neste momento familias socias. En Galiza hai bastantes nenos adoptados en Etiopía. Creemos que pois alrededor dun 600. E vos se traballades pois a cultura dese país cos vosos nenos, non?
Sí, ao final os nosos nenos evidentemente teñen o seu orixen etíope, aínda que agora se san galegos, queremos que se sintan orgullosos da súa orixe, da súa terra, e por suposto desta terra tamén, Galicia. De eso pois sabe moito o noso compañeiro Ovidio. Ahora imos con el. Ovidio, dicíamos, pai de 4 fillos, 2 biolóxicos e 2 adoptados en Etiopía. Ademais, Ovidio, logo escoitaremos o último traballo que está facendo, que ten moito que ver con este país, Shoots from Abyssinia, un documental no que participan os seus fillos. Ovidio, que leva a unha parella que ten 2 fillos biolóxicos pois a adoptar outro fillo? Esa sí que é unha pregunta do millón. Pois supoño que simplemente ampliar familia. A miña historia persoal, bueno, a miña familia, ¿no? A miña muller e me de Amparo, nun momento dado pues, nos planteamos ter máis fillos, pero para min a parte máis bonita dos fillos precisamente é cando xa superan unha etapa. Para min un recién nacido, sinceramente sin ánimo de que a experiencia foi moi boa cos pecos maiores, non? Me gustan xa crecidiños, me gustan xa os nenos interactivos, co cual eu xa poda falar, recibir, sonreír e demais. E a parte que tamén é desde unha concepción logo un punto de vista casi de forma de pensar, incluso ideolóxico, é dicir, non sei, neste mundo somos 7.000 millóns de habitantes e, bueno, traer máis rapaces a este mundo, pues moitas veces tamén te planteas, non? Para que, habendo tantos. Entonces, se eu quero ou nosotros, Amparo e eu queríamos ampliar familia, e hai moitos nenos que necesitan familia, pois por que non unir intereses? E por aí veu. E estuvemos, de feito, moito tempo, nunca nos planteamos ir a Etiopía. Estuvemos moito tempo en adopción nacional. O tempo foi pasando, intentábamos que as edades deles coincidiran que a edad dos nosos biolóxicos, pero non era posible, porque iba pasando o tempo e non se adaptaba. Hasta chegou un momento en que nos xa non éramos tan novos e había que dar unha solución ao tema, e chegamos á administración e digo, bueno, queremos adoptar xa, cual é o máis rápido? Nos daba igual, amarillos, rojos, azules, negros, nos daba exactamente igual cual era o máis rápido. Por qué? Porque veíamos que o tempo se escapaba e os nosos nenos biolóxicos cada vez eran maiores e cada vez iban ter máis problemas de integración. Entón nos dixeron, pois Etiopía, pois estupendo, Etiopía, e a partir de aí pois descubrín pois un mundo. Así empezou esa relación con ese país. Imos comezar esta tertulia falando con Paula, nosa psicóloga de cabeceira, de cando un Paula, cando unha familia ou cando un pai ou unha nai está preparado, como sabemos que estamos preparados para ser pai ou nai? E outro tema que iniciábamos hai un anaquiño, que era moitas familias que teñen que adoptar pregúntanse si teño un fillo biolóxico non teño que pasar por ningunha proba, por ningún exame, ninguén me ten que evaluar. E, sin embargo, se opto por unha adopción, si teño que pasar por unha evaluación. Como encaixan esas familias? Bueno, te podo decir que na miña experiencia na época na que facía valoracións de idoneidade tanto para internacional como para nacional, pois si é verdade que esta era unha pregunta que xurdía moi a miúdo unha vez que xa se facía a entrevista, porque moitas veces as familias son cautas e de inicio non te soltan isto, non? Logo xa durante a entrevista collen confianza co técnico e ao final pois nas conversas que surxen ao rematar te dicen, mira, pois sempre me preguntei por que os pais biolóxicos non teñen que pasar unha proba e non si, realmente é algo injusto, non? E entón sempre me vivía pois bueno, na responsabilidade de explicarlles o porqué. E basicamente é porque realmente si estaría ben que todos pasáramos certas probas para saber se temos pois capacidades parentales positivas, pero non é así, e aqueles nenos que tiveron a mala sorte de pasar unha situación de abandono, de maltrato unha primeira vez, non poden baixo ningún concepto pasar por unha situación deste calibre unha segunda vez. Sería moi traumático e moi duro de superar. Entón, por iso, cando se fai unha entrevista de idoneidade, hai que pensar por que se fai. Realmente non se están buscando os candidatos perfectos, se están buscando aqueles candidatos que sexan capaces de cubrir as necesidades dun neno en concreto, unhas necesidades físicas, psicolóxicas, emocionais. Polo tanto, non todo o mundo está preparado. Un ten que ser moi realista a hora de preguntarse que tipo de neno ou nena eu podo traer a miña casa, para que estou preparado eu, de que forma podo axudalo, non? Entón, creo que esta é
bueno, a resposta a esta pregunta. Podes intervir calquera de vos? Se me permitides, creo que hai que falar de unha cousa que quizás o máis importante desto. Por que nos teñen que facer estas probas? Porque nós non temos dereito a adoptar. A adopción é unha forma de protexer a infancia. Entón, cando a perspectiva cambia, e non eres tío que se pon por diante, entendes que para que un neno poida ter o que os estados teñen que garantirlle, que crecer nun bo entorno, nunha familia, etcétera, etcétera, ten que buscar as mellores persoas para eso. E iso é o que vai a facer que a nós se nos apliquen certas pautas de formación, de seguimentos e demais. Entón, para min é todo tan fácil como cambiar da visión, ¿no? Cando tío miras como pai ou como persoa que quere ser pai ou nai, velo así, é dicir, por que a min? Pero cando alguén te explica, e isto ás veces é complicado, que non é así, que o foco non está en ti, o foco está no neno, entón é cando ves que é o lógico, ¿no? É o lógico e é o normal. Sí, porque de feito o interés superior do menor queda moi bonito a nivel teórico nos papéis, pero moitas veces nos esquecemos dese dereito superior e entón pensamos que a solicitude é como un dereito dos pais. Non, e como ben dixo Antón, realmente é unha medida de protección que se fai para o menor, non para os pais. Begoña. Nos estamos, completamente de acordo. Aparte, hai que pensar que sí que hai diferencias entre ser pai biolóxico e ser adoptivo, polo que comentaba a psicóloga, non? Polo tema do abandono do neno. Entón, creemos que sí que é importante facer fincapé nesas diferencias. Por suposto que queremos os nosos fillos igual, e que dá igual que se sean biolóxicos ou adoptados no tema de querelos e de ser os nosos fillos, pero sí que é certo que teñen unhas necesidades distintas que é importante que como pais coñezamos. De aí tamén moito tema de formación, porque é importante coñecer esas diferencias pois para tratalas e para que o neno se xa feliz, porque é o seu dereito e por eso, estamos nos aquí. De aí que haxe esas dúas asociacións como as vosas, non? Como a Manaya e a Menoria, que traballades cos pais en todo momento, non? Sí, indudablemente, dende que inician o proceso, sí, en facelo, incluso tamén as familias que nin siquiera teñen feito nin cursos nin presentados, sino que simplemente teñen esa idea, ata despois todo o tempo, porque tamén a adopción non é algo que se acabe nun momento de adoptar. Ese é o paso, o primer paso. Para o neno é un cambio. Durante toda a súa vida vai ser un neno adoptado e vai ter que, en cada etapa traballar con el diferentes aspectos que lle vayan surdindo, ¿no? Sempre acoplando a súa idade, ¿no? O mensaxe que ti lle dá sobre isto. Co tempo cambiou a visión, ¿no? Que temos sobre as adopcións. Se lembramos hai uns anos, moitos nenos non chegaban a saber incluso que eran adoptados, non? Agora mesmo o traballo é diferente. Desde a base, o que se pretende, sobre todo a través das asociacións, é que os nenos saiban en todo momento cal é a súa procedencia, non? Sí, por suposto. No caso de Etiopía, evidente, non? Eles saben a súa procedencia, pero ainda así, independentemente deste feito, creemos que é moi importante que o neno dende sempre sepa que é adoptado. Evidentemente, dependendo da idade, vai comprender de forma diferente que significa ser adoptado, pero se é algo natural co que convive, creemos que eso é bo para o neno e para aceptar a súa condición. Se falamos de adopcións de países procedentes de outros países, de nenos de outras razas, como vedes se existe, a pregunta é sobre o racismo, se existe pois a nivel de outros nenos esas pequenas diferenzas, se lles afecta aos vosos nenos? Sí, o racismo existe, está extendido, eso é así, se pode ler nos periódicos, se pode, de feito, incluso en Galiza, fai unhas semanas saía, nos campos de fútbol galego da segunda división, insultos racistas a xogadores galegos que teñen outras orixes. Entón é un tema que nos preocupa moito, co que temos que traballar e lidiar. De feito xa fixemos varias sesións informativas cos pais, porque é algo que está aí e que moitas veces non vamos a estarnos ao seu lado cando sufran.
e van a ter que lidiar con iso. É unha pena, pero é unha realidade, o sea, eu personalmente sempre digo que unha das miñas grandes preocupacións sobre a adopción da miña filla é precisamente cando non este comigo. Ahora vai comigo, é unha nena, todo o mundo ve, ¿no? É unha nena adoptada, e que mira que linda, o que, ¿no? Todo o mundo comenta, todo o mundo di, pero cando deixe de ir acompañada comigo, cando empece a abrirse un pouco o mundo, que vai pasar, ¿no? Quen vai ser? Vai ser unha nena adoptada daqui, porque, bueno, é claramente daqui, porque é a cultura que eu lle podo transmitir, pero o seu aspecto non o é, e iso vai facer que a presuzguen en moitísimos lugares, non? Vai ter que dar explicacións do porqué. Dicir, iso é algo que sabemos que vai ocurrir, porque sobre todo cando falas con persoas adoptadas máis maiores, non? Que xa poden contar con perspectiva un pouco a súa infancia, a súa adolescencia, daste conta de que sufriron, bueno, de todo, dende que non nos deixan entrar nunha discoteca ata que isto ocurre habitualmente. A policía o primeiro que vai a deter, o primeiro que vai a coller para ver que pasou aquí é un dos nosos fillos por as súas características diferentes en canto a aspecto, non? Entón, para min é moi difícil traballar isto ca miña filla, porque eu non o vivo, eu non son capaz de sentir o que ela sinte, non? Cando alguén lle di chinita ou negrito ou o que sexa. Entón, é un doble traballo que temos, non? Con respecto a que xa ser capaces de que a eles, inda que lles vai a ocurrir, pois que non lles afecte o menos posible, non? Dar esas ferramentas para que entendan que non é o normal, que o normal é ser diferente. Paula. Sí, diso me gusta o que están comentando tanto Antón como Begoña, e quixera decir que, bueno, que do que se trata é iso de conseguir que estes nenos teñan ferramentas adecuadas para saber defenderse cando os seus pais non están presentes, e sobre todo axudalos a construir esa autoestima, a súa identidade dunha forma forte, e entender que moitas veces hai xente no mundo que se van a encontrar, desgraciadamente, con xente que pensa de forma diferente, e que pensen de forma diferente non ten por que ser o pensamento único, nin ten que ser o válido, senón que son diferentes e que non entenden pois que no mundo existe a pluralidade, a diversidade, e que eles forman parte desa pluralidade e desa diversidade, pero que eles se sinten orgullosos diso, porque eles aportan, suman, non restan, e aqueles que non son capaces de ver iso, pois tal vez se estexan equivocando, e non hai que loitar para nada, simplemente hai que saber defenderse e estar moi contento con o mesmo, e os pais, e desde as asociacións como Manaia, Menoria, ou incluso aqueles que non están asociados, pero que xa están facendo esa labor porque comprenden que é necesario, pois ese é o camiño para axudar os nenos. Bueno, eu teño que discrepar un pouco, ao mellor é porque a miña experiencia vital foi distinta, é dicir, eu non vivín eso. Eu, en algunhas ocasións incluso vivín ao contrario, é dicir, a discriminación positiva, é dicir, eu, por exemplo, cando iba con un fillo biolóxico, blanco, obvio, como a min, e un negro, as familias, moita xente cruzar pola calle, ai, que negriño máis guapo. Claro, o biolóxico decía, pero que pasa, que eu non existo. Claro. Eso por un lado. E despois perdón, vai acompañado de ti. É dicir, vamos a falar de aspectos nos que vai contigo. Cando vai comigo non hai problema, porque además eu sei defenderme, eu sei defendela. O problema é cando empece a ir só. Sí, pero penso que a época que nos toca vivir ahora mismo tamén é complicada, porque cando hai crisis enseguida o extraño, o emigrante ou de fora atacámoslo moito antes, non? Pero penso que é unha cuestión máis de clase. É dicir, naide se cuestiona que Obama é negro, por exemplo, ou que Messi é sudaca de mierda. É dicir, estas pero na cola da discoteca non levas unha chapa de clase. Bueno, levas a roupa, todos somos Messi, claro. E a roupa e tal, agora, que decir, eso non hai diferencia, non hai diferencia. É que, aparte, eu creo, o sea, como non hai adoptante, simplemente incluso falar de diferencia de clase e que tampouco me gusta no sentido de que non é xusto tampouco para os nenos dos fillos de inmigrantes. O sea, non é xusto o meu fillo exactamente igual que o neno fillo dun inmigrante. Entón, para mí non é xusto nin para el nin para o meu fillo. Creo que co eso que temos que loitar, que non é un tema de clases, é un tema de que de cor e de racismo puro e duro. O sea, non hai diferencia de racismo contra os inmigrantes e de racismo contra os nosos fillos. É racismo puro e duro para todos.
Bueno, con esto tampouco quero que se me malinterprete, vamos a decir... no, por supuesto. Por ser pobre tampouco vamos... Imos plantexar outra cuestión, se os parece. No proceso de adopción non todo é idílico, non? Moitas veces ocurren cousas que non esperábamos neste camiño, neste proceso, e que ás veces non sabemos como afrontalas. Pasa moitas veces, sobre todo cando non hai un proceso de formación e de investigación dos pais previo, non? Non porque non teñen interés, simplemente porque, bueno, pensan que o camiño vai a ser máis ou menos igual como con un fillo biolóxico, non? E creo que apuntaba Begoña antes que sí é certo que o querer e que o sentimento sexa o mesmo, pero sí que hai un plus añadido para un pai ou unha nai adoptivo, porque ese pai e esa nai teñen que estar preparados para asumir a mochila que trae o neno, con unha serie de necesidades, de atencións emocionais, unha serie de secuelas da súa situación previa, e aínda que veñan moi pequeniños sempre están aí, porque non hai que esquecer que unha adopción se chega a ela porque antes houve un abandono. E aínda que sexa un bebé, houve ese abandono, aínda que o tempo no que pudera pasar nesa familia de orixen fora mínimo, pero hai unha situación de abandono, hai unha situación na que ese meniño ou meniña estivo desprotegido por un momento, por un tempo, de acordo? Entón, claro, logo chegan os nenos e, bueno, hai moitas expectativas positivas, pero logo a veces pois a realidade cambia a maioría das veces e tes que aprender sobre a marcha, e disto pois Antón ou Begoña ou o vídeo poden falar moito máis. Eu penso que unha das cousas máis complicadas para os pais é atinar ben cas nosas expectativas, non? Que é o que nos esperamos de ese neno, non? Ese neno idealizado, ademais, totalmente, decir, parte desa necesidade nosa de ser pais, que te collen un intre moi forte, non? Unos sentimentos moi fortes, e de repente, pois, o neno que chega non é ese neno, non é esa idealización que nos temos. Entón, traballar moitísimo as expectativas é importante, porque o que está claro que se as túas expectativas son poucas, son baixas, calquer cousa te vai a valer, vai a ser grande, non? Sin embargo, se as túas expectativas é que sexa enxeñeiro de camiños e que ademais pois, gañe moitos cartos e teña na vida todo o mellor do mundo, pois o mellor non se pode dar, non? Porque temos que pensar que moitos nenos dependendo de moitas cousas, pero agora isto se pode explicar mellor dende a psicología. A etapa evolutiva do neno nos 3 primeiros anos é importantísima. Chegan nenos en adopción con 4 ou 5 anos que nunca estuveron ni siquiera unha persoa que lles abrazara, non? Entón isto non é recuperable, xa non podemos olvidarnos deso, non deixalo atrás. Entón temos que recoller os pais e traballar con eso o que poidamos, facer con eso o que mellor poidamos, non? Pero claro, depende desas expectativas que ti tiveras anteriormente. Begoña. Eu quero facer hincapié justo un poquinho no contrario, non? Moitas veces cando adoptamos bebés, como é no meu caso, pois pensas, non, que como un bebé non leva mochila, e como ben comenta Paula, pois non é así, non? O mellor, digamos que non tes unha adaptación, ao principio non existe, vamos, é a adaptación pois normal dun bebé, igual que se fose biolóxico, e non eres, digamos, realista co feito adoptivo, pero despois, digamos, o neno vai pasar de neno, vai ser preadolescente, vai ser adolescente, e aínda que viñese con meses ou con días, vai ter que enfrentarse a que unha persoa adoptada, e digamos que os problemas non son de adaptación cando chegan, poden ser, o mellor, pois non tes ningún problema de adaptación en 15 anos, e despois te surxen dúbidas ou, bueno, problemas ou historias que non sabes ni manexar, e que eu creo que por eso é importante, pois eso, os profesionais especialistas en adopción que nos axuden, digamos, cando temos esa necesidade. Non sei, Ovidio, que pensas? Sí, bueno, eu vendo as dificultades, para min casi o peor foi o salto de obstáculos burocráticos. Así de claro, porque tal acumulación nunha sociedade garantista como a nosa, non? Que é normal, porque é o que estaba falando compañeiros antes, é dicir, de que primo o interés do rapaz por encima dos pais. Lóxicamente, o mundo nunca se ve igual
De feito, poñendo o símil do peatón e do condutor, non? Cando vas no coche te crees que os peatóns se che meten diante para fastidiar. Claro, cando vas de peatón dices, bueno, a ver, este tío quere atropellarme, non? É dicir, os intereses cambian radicalmente na mesma situación. E claro, lógicamente hai que proteger, é dicir, buscamos familia para un neno, non buscamos un neno para unha familia, non? E desde ese punto de vista pois exígese moitos requisitos e moitas veces pois son non incluso suficientes, pero claro, son moi latosos. Incluso moitas veces te preguntas, pero para que me piden este papel? Ou, por exemplo, o feito de que nun período que se dilata tanto no tempo un papel poda caducar e haxa que renovalo e veña os papeles para arriba, para baixo, para a embajada, para o ministerio, para exteriores, para, decir, dá 1000 voltas e é normal. Ahora, para min, e sempre falo da miña experiencia vital, para min ese foi o gran problema. Unha vez que me enfrento, quizás tamén por o que decías de compañero de Manalla, non? De que as miñas expectativas tampouco estaban demasiado arriba, é dicir, eu tamén lle pasa aos pais biolóxicos. Moitas veces te creas expectativas de que queres que o teu fillo seña, a parte de nena, pois alta, guapa, con os ollos azules e, claro, rubia. E dice, oye, vaya, que me acabo de defraudar cando sale. Bueno, oye, cada un que asumir o que hai, e un fillo biolóxico pode ter moitos problemas físicos e psíquicos, e hai que afrontalo. Entonces, efectivamente, se a expectativa tes que levala baixa. Para mí foi todo, a partir do momento en que me enfrento a eles, a primeira ao primer momento a solas en un hotel nunha cidade extraña con un idioma que non coñeces, cara a cara, el te mira, ti o miras e dices, bueno, a partir de ahora temos que adaptarnos porque non queda outra, hai que tirar para diante, non? Para min foi moi enriquecedor e incluso superior, casi, podo decirlo, a un nacemento biolóxico. Porque se acumula intensa, en un día, en unhas horas se acumula casi 9 meses de parto, non? É dicir, que vai aí unha moitas emocións xuntas, non? É moito. Estas dúas asociacións que nos acompañan hoxe, Manalla e Menoria, están celebrando nestes próximos días moitísimas actividades. Manalla vai ofrecer unha charla sobre as familias adoptivas como titoras de resiliencia. Esta charla van a dar en Coruña mañá, venres, en Pontevedra, me parece que tamén non vai ser o sábado pola mañá. Con estas charlas pretendedes eso, botar un cabo ou explicar ás familias titoras como reaccionan ante determinados problemas, non? Ou atrancos. Claro, toda a información que ti teñas, que ti sexes capaz de manexar, vai axudar a que as túas reaccións hacia os diferentes comportamentos dos teus fillos sexan moito máis adecuadas. Si ten un berrinche, unha das, quizá, vamos a decirlo así, pero como paranoia dos pais adoptivos, é que sempre tes que estar discernindo si o que ocorre é por que adoptado ou ocorre porque está dentro do habitual na súa idade, non? Sempre tes que estar así, pues, barallando esa idea. Entón toda a formación que teñas vai axudar, e despois partimos da base de que se ti te preparas para o peor que che poida pasar na crianza dun fillo, todo o que ocorra vai ser menor, porque ti vas adiantar as túas, o que falábamos antes, non? Vas a ter as ferramentas para poder asistilo, non? Se me deixades un exemplo, o momento de falar da nai biolóxica ou da familia biolóxica ou de como se sinten hacia eso, para nós é difícil, claro, plantexar que hai outra familia que parece como que temos que competir, que non é así, non? Pero temos que prepararnos, nós temos que saber que eso vai a ocorrer, temos que saber que os nosos nenos pensan neso, e temos que ser capaces pois de facer que o digan, que nos lo conten e de responder da mellor forma posible. Adiantarvos de algún xeito. Exactamente. E Menoria tamén celebra mañá unha conferencia Adolescencia e Adopción, vai ser en Vigo, non, Begoña? Sí, bueno, o sábado pola mañá, 21, perdón, sí, tiña que... Sí, de 10:30 a 1:30 na sala de conferencias do Centro Cultural Nova Caixa Galicia en Vigo. Un pouco tamén, pois, abondando no que falábamos antes, non? Que digamos que temos que formarnos en todas as etapas da vida dos nosos nenos, non? Fixemos, pois no pasado nos centramos un pouco máis na infancia, agora pois queremos tamén falar da adolescencia. Temos socios con
nenos adolescentes e preadolescentes que lles interesa moito, e despois pois os que temos os nenos máis pequenos tamén para aprender e para estar preparados e anticipados, como ben comenta o noso compañeiro. Imos deixar estes minutos finais para falar con Ovidio, pai destes 4 fillos, 2 biolóxicos e 2 adoptados en Etiopía, sobre este traballo que está a piques de rematar. Un traballo que leva o título de Shoots from Abyssinia. É un documental realizado en Etiopía no que participan os seus fillos. Imos escoitar un anaquiño. Cheguei de noite a Addis Abeba, que na Mariña quere dicir flor nova. É un nome ben bonito para unha cidade onde eu nací, a miña cidade. Costoume dormir pensando en volver a ver os meus amigos. Estaba nervioso, pensando en como sería recibido despois de 4 anos. Agardaba que todo siga igual, pero as cousas cambiaron demasiado. Algúns dos máis amigos marcharan, e todos medramos. Claro, eu xa non era o mesmo. Saí na rúa e volví a camiñar. Este é o fillo de Ovidio. Ovidio, como se chama este neno? Abdul, que conta en primeira persoa pois o que está vivindo, ¿no? O que está narrando. Contanos, que conta este documental? Bueno, o documental intenta mostrar un pouco a Occidente a errónea visión que temos de África, do continente. Antes, cando falamos precisamente, non, do clasismo, do racismo, de como estou cansado de que cada vez que digan etíopes, pobriños, é dicir, naide sabe, é dicir, cando se menciona a palabra Etiopía, inmediatamente sale á cabeza miseria, fame, desierto, páramos, nenos rodeados de moscas comidos por... e non é así. É dicir, África é un continente enorme, moi grande, e Etiopía é un gran país, e eu digo con esa pasión que teño de que Etiopía me adopte a min, non? É dicir, descubrir, levamos 2 anos, é o segundo ano. E cando podemos ver esta maravilla? Esperemos que para maio podamos... É dicir, antes do verán podemos vela. Imos facer unha recomendación a todos os que nos escoitan e queiran saber máis sobre este documental. Hai unha páxina onde poden consultar, non? Efectivamente, temos unha páxina web, ovidiofernandez.com, donde teremos o día de todo o que vaya avanzando. Ademais, aí en Etiopía, en Bucro concretamente, está o pai Ángelo Larán, alguén con quen falamos xa nesta casa e que é un coñecedor del Ovidio en primeira persoa, non Ovidio? Bueno, é que eu penso que de Ángel non hai nada que decir, está todo dito. Un home que traballa coa infancia e que axuda. É dicir, 2.500 nenos xa pasaron polas súas mans, orfos, é un traballo increíble. Pois non temos moito máis tempo para seguir charlando. A verdade é que o tema prestábase a unha hora máis polo menos, e non nos queda máis que despedir aos nosos convidados. Antón Mourís, da Asociación Manaya, moitísimas grazas por estar con nós. Gracias a vos. Begoña Otero, da Asociación Menoria, Familias Adoptantes en Etiopía, moitísimas grazas. Ovidio Fernández, pai destes 4 fillos, 2 etíopes, que está facendo este documental Shots from Abyssinia, que por certo, que significa? Disparos sobre Abyssinia. Disparos desde Abyssinia, disparando desde Abyssinia. Disparando no sentido de disparando con cámara, disparando con fondos, e tamén con certo rebeldía de disparos, de gritos de... Gracias, Ovidio, por estar con nos. E Paula Martínez Figueiras, a nosa psicóloga que nos acompaña todos os xoves. Grazas, Paula. Moitas gracias, temos que repetir, Clara? Hai que repetir porque este tema dá para moito máis. Agradecer a todos os ointes que estiveran aí, decir que mañá a 7 máis ou menos voltaremos a Radio Galega un día máis para poder convivir en igualdade. Ata mañá.